ten a palabra. Por favor, pode diga. Boas tardes. Como nos comprometemos, temos intención de que os concelleiros con responsabilidades de goberno os próximos meses expliquen diante do pleno a súa xestión, para que poidan dar explicacións a todos de que fixeron, que están facendo e, sobre todo, que pensan facer nos meses que restan do seu mandato. Con esa intención solicitamos a comparecencia, en primeiro lugar, do seu alcalde, evidentemente, do responsable, do concelleiro responsable da área de deportes, precisamente para que nos explique que é o que se está facendo neste momento nesa área, cales son os compromisos que no seu momento fixo, cales cumpriu e cales non, e sobre todo como pensa resolver os problemas que se están creando na xestión da área de deportes. Solicitamos a súa comparecencia en primeiro lugar porque, aínda que é unha competición difícil, consideramos que é, senón a área empatada con algunha outra das áreas peor xestionadas nestes últimos 3 anos, onde houve menos iniciativas, por moito que houvese moitas fotos na prensa, fotos propiciadas normalmente polas actividades dos clubes e asociacións, e por todo o dereito as que se apuntaron o alcalde e o concelleiro correspondente, con todo o dereito, digo, non o cuestiono, pero esa é basicamente a actividade do goberno municipal na área de deportes nos últimos 3 anos. Cando se presentou as eleccións do ano 2011, o Partido Popular fixo unha valoración totalmente negativa para nós, de unha maneira totalmente incomprensible, pero totalmente negativa do labor que se desenvolvera na área de deportes nos 8 anos anteriores, fundamentalmente nos 4 anos anteriores. Non me corresponde dar explicacións, e espero que o concelleiro tampouco teña interese en que entremos nese punto, nin defender, nin louvar a actividade do BNG entre 2007 e 2011 na área de deportes. Os veciños de Moaña xa valoraron e xa valoran as diferenzas. Por iso quero empezar polos compromisos que estableceu o Partido Popular cos seus votantes e con todos os veciños de Moaña cando lles propuxo que votasen por eles para alcanzar a alcaldía. Falo desde o programa abreviado, non necesito ir a un máis grande. Se vostede o ten aí e me quere tapar a boca con el, pois fágao, pero co abreviado chega. Prometían vostedes a creación da cidade deportiva con proxecto de novas instalacións. Creación dunha cidade deportiva con proxecto de novas instalacións. Segundo, dar impulso aos deportes en Moaña a través do convenio de colaboración
coas diferentes entidades deportivas en todas as variantes. En terceiro lugar, creación da Fundación Organismo Autónomo para o Deporte Moaña Deporte. En cuarto lugar, creación da Olimpiada Municipal con todos os deportes practicados no concello. En quinto lugar, creación da Escola Deportiva especializada en persoas diminuídas e maiores. Gustaríame, respóndame máis tarde, se quere, que nos explicase cal destes 5 puntos se levou á práctica. Xa non lle digo cal rematou, senón cal iniciou. Para os que teñan certas dúbidas, a creación da cidade deportiva con proxecto de novas instalacións, non hai cidade deportiva, evidentemente, é moito pedir que haxa, pero que tampouco hai proposta de novas instalacións. Hai as mesmas que deixamos hai 3 anos, peor atendidas, máis deterioradas. Despois, o impulso dos deportes en Moaña a través do convenio de colaboración coas diferentes entidades deportivas en todas as variantes. Temos que sinalar que o primeiro que fixo o Partido Popular cando chegou ao goberno municipal con iso de que nós levaramos todos os cartos para a casa e que todo gastaramos en soldos para nós, foi eliminar a asinatura deses convenios deportivos. Está na prensa daquel ano 2011 como pedíamos que se asinasen eses convenios. Ao final, asinaron algúns. De feito, está no orzamento, algúns deses, están todos os convenios que o anterior goberno pretendía que se asinasen. Algúns deles chegaron vostedes a asinalos, os que lles interesou, e os que non lles interesou non nos asinaron. Simplemente, iso deu lugar á desaparición de varias iniciativas deportivas porque carecían de financiamento. Ata tal punto chegou o alcalde e o concelleiro. Neste caso, o concelleiro foise da lingua, aínda que o alcalde debeu irselle a cabeza daquela vez, cando chegaron a afirmar na prensa que non tiñan intención de apoiar a bandeira Mar de Moaña da ACT, pero que foi hai 2 anos, non neste ano pasado, senón no anterior, despois dun considerable retraso nos pagos da anterior bandeira. Un moi considerable retraso nos pagos e na xestión que obrigou a que tivesen que ser aprobados eses pagos polo pleno. Pois daquela se deu unha boa mostra do que consideraban vostedes que era impulsar os convenios de colaboración coas diferentes entidades deportivas en todas as variantes. Convenio novo? Ningún. Gastos e investimentos en actividades deportivas novas? Ningunhas. Estritamente o custe das medallas. Colaboración cos deportes, fundamentalmente co remo e despois dos tiróns de orellas ben merecidos que recibiron por aquelas datas coa Sociedade Deportiva Tirán e coa Sociedade Deportiva San Bartolomeu de Meira. Coas únicas coa que manteñen unha relación máis ou menos fluida, aínda que borrascosa. Fluida, pero borrascosa. Saberán por qué. Coas demais, o que lles digo, iniciativas as que había daquela, menos as que fixeron vostedes desaparecer por falta de colaboración e por falta de financiamento.
Creación da Fundación Organismo Autónomo para o Deporte, Moaña Deporte, que era a gran proposta, a proposta estrela, porque contaba co apoio de moitos colectivos deportivos. Eu seino, teño unha visión da cuestión en que fan espello do que pasou en Cangas, do que pasou en Vigo, non do que pasa en Cangas, nem do que pasa en Vigo, senón do que foi a Fundación Deportiva, e consideraban e consideran que podería facerse o mesmo en Moaña. O BNG sempre lles manifestou as súas serias dúbidas e reticencias, pero vostedes puxeron no programa, é dicir, pensaban facelo, era un compromiso, esperamos que meditado, cos clubes deportivos para gañar a súa confianza e poñela en marcha. Ora ben, o ano e medio, la crisis, la maldita crisis, deulle o argumento que quería o concelleiro de Deportes para dicir que non se ia poder facer porque agora non había empresas, agora non había cartos. Pero a crisis non quería. Que agora non había empresas, que non había cartos e que non se podía chegar a acordos para crear ese organismo. Desengáneme se me estou explicando mal. Creación da Olimpiada Municipal, este é o máis simpático. Creación da Olimpiada Municipal con todos os deportes practicados no Concello. Suponse que os deportes federados. Non só que non ampliasen a Olimpiada, non só que puxesen en marcha esta gran Olimpiada Municipal, non só que puxesen en marcha esta gran Olimpiada Municipal, é que ata a humilde Olimpiada Escolar, ata a humilde Olimpiada Escolar estivo tendo problemas, facéndose tarde, mal e arrasto, descolgándose colexios e colectivos, os que viñan, por exemplo, de Cangas ou os que viñan de outras localidades próximas a participar, descolgáronse e conseguiu facela en dúas ocasións, outra vez eliminou-na case pola porta de atrás, case pola porta de atrás. No ano 2012? Se eliminou no 2012. Fíxose tarde, pero non se eliminou. Fíxose tarde, non me confundí. Bueno, vale, menos mal. Por último, creación da Escola Deportiva especializada en persoas diminuídas e maiores, que xa me explicará, xa non se a constituiu, senón que iniciativa tomou para facer algo, para que mellorase o acceso das persoas impedidas ou diminuídas á práctica deportiva. Xa non lle digo crear unha escola, senón ampliar as súas posibilidades para a práctica do deporte. Que iniciativa, que única iniciativa tomou para conseguir isto? Estes eran os 5 puntos estrela no programa do Partido Popular, que quedan en 0 ou 0,5, se quere, tampouco yo vou discutir. 0, porque nada se levou a cabo do que di, e 0,5, porque según di, e non me vou molestar en contradicilo, fixo a Olimpiada tarde, mal e arrasto, pero todos os anos. Vale, está ben. A realidade das instalacións deportivas no Concello neste momento é de auténtica pena. Dicho os propios colectivos e os propios deportistas. Tiñamos a altura do ano 2011 prácticamente todas as instalacións deportivas de Moaña, excepto o pabillón de Tomaio, completamente renovados. Algúns deles eran modélicos na súa preparación para a práctica do deporte. Así o recoñecían moitos practicantes a respecto do pabillón de Reibón e do pabillón do Rosal, para unhas actividades deportivas e para outras.
Daquela había 3 conserxes para as instalacións deportivas, máis outro conserxe en medio que asistía no campo de fútbol do Casal e colaboraba de alguma maneira tamén cos conserxes dos 3 pabellóns. Xubiláronse 2 deses conserxes e aplicouse a tixeira, dado que non se considera que o deporte sexa importante, as instalacións deportivas sexan importantes, aplicóuselle a tixeira. Non se volveu a facer contratación de ningún tipo, xa non digo laboral, tampouco administrativa ou comercial, ou de servicios, para que se pudese atender a eses pabellóns. Seguiuse recortando o persoal en materia de limpadoras. Os pabellóns, agás nalgún caso, pouco consumían en materia de limpeza, porque os conserxes, en boa parte dos casos, suplían a actividade dos limpadores ou limpadoras. O que se fixo foi reformar os seus turnos, darlles menos tempo para poder traballar en cada un dos pabellóns, en algún dos lugares simplemente non manter ningún tipo de traballo durante longas tempadas. Así pasou o gran escándalo do pabellón de Reibón, do pabellón de Reibón, de hai uns cantos meses e que aínda non se resolveu totalmente. Pero esa é a situación xeral de todos os pabellóns, porque estamos vendo como en 3 anos, 4 anos, se deterioraron considerablemente o que eran boas instalacións, xa non o son tanto e non se produciu ningún gasto nin en mantenimento, nin en limpeza, nin en conservación de algo que lle costou a todos os moañeses en total a pé de 5 millóns de euros, que se di así. Pódense tirar ao váter e despois damoslle a cadea. É que é prácticamente imposible que o Concello de Moaña nos próximos anos, eu diría décadas, poida dispoñer de cantidades similares para realizar as obras en infraestructura deportiva que neste momento se está permitindo que se deteriore. A situación chegou a tal punto que o Concelleiro de Deportes chegou a pedirlle ás sociedades, aos colectivos deportivos, por favor, que se encargasen eles primeiro da vigilancia e a ver onde mexan os nenos que non saben mexar ben e botan todo por fora, senón tamén da limpeza, que tiñan que colaborar na limpeza os usuarios das instalacións deportivas, os veciños de Moaña, pois convertidos en voluntarios, en voluntariado social do Concello. Non sei se funcionou, agradezollo, pero desde logo os que asistiron a esa reunión e os colectivos despois levaron unha imaxe do Concello deprimente e desde logo das axudas recibidas que lle dá para cabrearse, únicamente para cabrearse. Imos xa para ir cerrando, xa falei moito, reconozo yo, pero vostede de pouco falar e creo que vamos compensar o tempo de un pouco. Dixen moitas cousas, para que non me veiches. Dixen moitas cousas. E por último, a xoia da coroa da acción en deportes nestes 3 anos, se a coroa esta non é difícil ser xoia. Se a coroa esta non é difícil ser xoia. A xoia da coroa da acción en materia de deportes nestes últimos 3 anos témola no BEC. No BEC que leva 3 anos prácticamente pechado, deteriorándose. Asombrouse o concelleiro delegado de deportes, asombrouse o grupo municipal do Partido Popular e asombrouse o alcalde que cando foi valorado
valese 700.000 euros, 700 e pico mil euros, que lle pareceu unha barbaridade, porque ao fin e ao cabo, pao que di hai é pao que vale, como pao que hai é pao que vale Moaña, como pao que hai é pao que vale o campo do Casal, como pao que hai é pao que vale os pabellóns, como pao que hai é pao que valen os campos de fútbol 7, para iso é que non vale nada. Cando 700.000 euros e máis, probablemente se gastaron en construir iso, xa descontando que os terreos que son propiedade municipal e pouco ou moito teñen o seu valor, foron regalados ao Concello. Pero os obradoiros de emprego que traballaron aí tiveron gasto de persoal e de materiais por eses cartos e tal vez máis. Se non son capaces de valoralo, adiante. Ora ben, en vez de valorar o beque como un ben que ten Moaña, como un servicio que se prestaba a miles de veciños, ou en materia deportiva, que era a minoría, ou en materia de ocio nos fins de semana, no período de verán, miles de veciños e centos de visitantes, contando o camping, un dos campings máis louvado e mellor cualificado por parte daqueles que andan nos campings, por moi pequeno que fora. Era pequeno pero mono. Era simpático, era un camping familiar, agradable. Vostedes, po que vale, entón, pro que vale, miren, por favor, collan unha máquina excavadora, se ser sinceros, e tiren con todo. Porque o que fixeron pouquiña a pouco durante 3 anos. Empeñáronse, non me explico por qué, en non meter ali personal. Axudaron a que cerrase o que era un dos principais atractivos do camping, perdón, das instalacións, que era o restaurante. Axudaron a que se cerrase. Non tiveron nin siquiera a idea de o que estaba acabou, non queremos que siga, ou debe ter dereito outra persoa a ir a facer outro concurso. Simplemente botaron a chave e cerraron. Aí está, que se pudra. Fixeron ou non fixeron? Co cal levou tamén o abandono total das instalacións sanitarias e o abandono tamén da piscina, que probablemente haxe que tirar con ela cando se volva a recoller. Habrá que botar formigón por enriba e facer ali unha pista de skate, se quere. Pero como piscina, probablemente xa non servirá. Permitiron que as instalacións para a práctica do tenis se fosen deteriorando coas necesidades de mantenimento que tiñan. E así todo o que ali había. Unha excusa moi boa, vamos quitalo a concurso. Levan 3 anos levando a concurso e non acabaron. Alguén pensa que está a concurso? Pois non. Aprobaronse os plegos hai varios meses e aínda se conseguiu únicamente que saísen publicados no BOP e agora poñamos velas a Virxe do Carmen a ver se aparecen no Doga. Quer dicir, nin neste verán, nin eu creo que neste ano chegue a resolverse ese concurso, a non ser que se resolva da maneira que todos temos a impresión de que se vai resolver, que é declarando deserto por falta de concorrentes. Pero presente cando presente a apertura do concurso, resolva cando resolva a xestión das instalacións, o que debería é polo menos se garantizar que este ano o camping, as instalacións do Beque se abren. É relativamente fácil. Están presumindo todos os días de que reciben cartos da Xunta para a contratación e contratan no que lles parece. Son moi libres, pero cando contratan no que lles parece, resulta que nunca vai a aparecer ninguén que poida encargarse das instalacións do Beque. Podía non costar no período de verán ni €1 para
para as arcas municipais. Podía. Eu tampouco non somos defensores desa política. Pero nin sequera iso se me pasou pola cabeza. Ou, confésese vostede, concelleiro, se quere, se non quere, non se confese. Cando acabes. Díganos que non lle fan demasiado caso no goberno municipal, e que aí se cortan o peixe, cortan o bacallau entre 2 ou 3, e a usted non lle botan nin a raspa, non lle deixan nin a raspa do bacallau. Pero iso non pode ser, porque o prexuizo levámoslo os moañeses. Dígame, o personal que contratamos todos os anos coas aportacións económicas da Deputación e da Xunta é que están facendo maravillas. Esta moaña que é unha gloria. Entón, como queren vostedes quitarnos persoas? Pero non é así, vostede sabe que non é así. Pero para vostede non vai ni un, incluso ellos quitan. Cando se xubilan, cortan e acabouse. E vostede, sí, os problemas económicos, non se pode facer nada. Pois esa é a situación do BEC, sobre o que nos gustaría que se pronunciase se é certo o que volveu a dicir, porque vostede o que é moi sincero, efectivamente, iso non me cabe dúbida, é un deportista limpo, directo e franco. E dixo claramente o outro día no periódico que se non se pode abrir o beque, se non se pode adjudicar o beque, que seguirá pechado. Vale? Está ben a franqueza, pero mire, a maioría deste pleno non está de acordo. Temos que dicir, a maioría dos veciños de Moaña non está de acordo. Siguen vostedes arruinando ese complexo deportivo. Non sei por qué. Que ademais, aínda se fose cousa do bloque, as cousas que fai o bloque, pois, por naturaleza, son malas. Pero é que non a fixo o bloque. Non podo dicir que o fixera eu. Fixo a anterior conselleira, se quere vostede, do Partido Popular, que morreu xa, está o seu nome nunha placa á entrada do albergue, do Partido Popular non era do meu partido. E fixo un obradoiro de emprego dirixido desde o Patronato de Beiramar polo Partido Popular que o iniciou e o PSOE que o rematou. É dicir, nós non temos ningún interés en que se vexa o vos que somos os do bloque, pero explíquenos por que lle teñen tanta manía ao beque. É incomprensible. Entón, gustaríame que nos dixera vostede, ou o alcalde, se quer dicírmolo, que efectivamente neste verán, aínda que non sexa 6 meses, que se vai garantizar que na época de maior actividade vai permanecer aberto, vai ter cuidadores e vai ter quen o limpe e quen dea servizo nesas instalacións, que se vai revisar a piscina, que se vai poñer en funcionamento, que se vai intentar pintar as superficies deportivas que hai e restaurar todo aquilo que na medida do posible se poida restaurar. Gustaríanos que nos dera esa noticia e non que nos diga que vai seguir mirando para outro lado e sin facer nada como leva facendo estes 3 anos. E ben, desde o noso punto de vista, en que cumpriu con creces o Partido Popular, que ademais tamén era a única idea fixa que levaba na cabeza, non levaba máis. O primeiro que fixo foi repartir chaves. Como o problema era que Millán non daba as chaves, que é un terco, reparteu chaves. E como repartirlle só a un e discriminar aos outros estaba mal, reparteu a bolero. Agora ten chaves todo o mundo. Como ademais non hai conserxes, son os propios colectivos os que teñen que abrir as instalacións e alá meterse dentro e que se arranxen. Vostede pensa que iso é unha novidade? Igual pensa o señor alcalde que fixo algo tremendamente participativo e democrático. Pois mire, teño que dicirlo, eso é a maneira de actuar deste concello nos anos 80, nos anos 90, e tamén en boa parte no mandato do Partido Popular. E non importa que gobernaba nun momento e noutro, que é dicir, como estamos tan mal de cartos, nos afeitámonos para arriba, sentámonos aí e que se arreglen os veciños.
Aí tendes as chaves. Facede o que queirades. Pero iso non é un goberno municipal e iso non é un concello serio. Non o é. Se a vostede lle parece que o é, que cada un teña chaves de Reibón para poder entrar, ou que cada un teña chaves das instalacións culturais para abrilas, etc., pois non é serio. Os veciños están para recibir servicios e o Concello para xestionar os medios para que eses veciños reciban servicios. Non os veciños que se busquen eles só os medios e os servicios. É un balance, unha valoración, como vea que temos, subxetiva, pero moi negativa. É o que nos gustaría, na súa intervención, aparte de contestarnos do que prometeron, que foi o que fixeron. Do que prometeron, escoíteme, que foi o que fixeron. En segundo lugar, que nos diga que medidas se van tomar este ano, que lle queda na responsabilidade da área de deportes. Primeiro, para que o BECE empece a funcionar xa, para que haxa unha xestión correcta dos pabillóns deportivos. Sabe vostede que hai pabillóns que estiveron días sin conserxe? A parte dos que non o teñen, os que o teñen. Non o sabía. E Dios lo explica. Xa? Sabe? Sí. Sabe? Bueno. Pois bueno, menos mal. Contaronllo despois? Contaronllo despois ou antes? Penso eu, penso. Contaronllo despois ou antes? Contaronllo despois ou antes? Antes. Vale. E deu autorización? Permitido? Eu falo de outro, de que me estamos falando? Non estamos falando de persoas. Estamos falando de instalacións. Hai unas que non teñen xa. Que aí cada un que se busque a vida que se arregle. E a que ten, pois, estivo unha boa tempada que non está. Aparte de cando non está, Aparte de cando non está. Que pensa facer para a mellora tamén da limpeza e do mantenimento das instalacións? E aínda que pouco creo que vai a poder facer, algo xa avanzou na prensa.